A nova Biblioteca Municipal de Ribeira contará co triplo de espacio que a actual. A gran novidade é a incorporación dun xardín interior para diferentes usos. No día de hoxe, o Salón de Plenos do Concello de Ribeira acollou a presentación da nova Biblioteca Municipal de Ribeira. As novas instalacións contarán co triplo do espazo que as que están disponibles a día de hoxe estará situada no número 63 da Rúa de Galicia, Serán en total 600 metros cuadrados distribuídos en dúas plantas e un sótano, así como un xardín interior de preto de 200 metros cuadrados. A nova infraestructura contará con diferentes espazos para diversas utilidades. E despois o que temos aquí son os jardines da biblioteca, un espacio no que servirá pois para ler, a facer actividades exterior de conta contos, de sentarse a un pouco todo o tema este da do uso da cultura de outra forma, máis que a lada de un espacio encerrado. No sótano O que é a planta baixa, encontramos co que son as dependencias, o que son os baños, e un arquivo para, ahora para mismo, 40.000 libros. Despois, subimos para arriba, na planta primeira nos encontramos con cun área flexible, para o que son o, un espacio para os alumnos, e xente xoven, ou xente non tan xoven, que quere facer un traballo, interactuar, ou poder facer as súas, preparar as súas as clases. Deste xeito, levaráse a cabo unha nova construcción na que se ampliarán as plantas para dotar o espazo dunha maior comodidade. A nosa idea, basicamente, é a de do edificio resolver toda esa zona, a iso de amizar. Por tanto, partindo do azul que é a casa existente, damos unha planta máis para poder dar dar, dar cabido aos usos, aumentamos nun volumen proporcional para manter as caldas edificacións que están aí, edificacións tradicionales con máis de 100 anos de antigüedade, pas, generamos o que é o archivo as dependencias no, no que é a planta baixa un núcleo de comunicacións verticales e despois o que liberamos é toda a finca para seguir mantendo esta relación de vivienda coa súa horta, coa súa casa vou dicir, generar un espacio donde a biblioteca se pode nutrir de ter exterior e ter un pouco de, de esparcimiento O alcalde de Ribeira sinalou que é posible que se leve a cabo unha ampliación do crédito para garantir a construcción proxecto que é posible gracias ao acordo plenario que o posibilitou, tanto de presupuestos como de solicitud do crédito necesario. É posible que tamén no próximo pleno levemos unha ampliación de ese crédito debido a todo o que supón na construcción estes meses, ca subida sobre todo das materias primas, e que pode acercarse ao que é o propio IVA, non? eh, a partir de aí, como decía, dentro de eses acordos que posibilitaron o presuposto e que se firmaron en este caso co Grupo Socialista, que me acompaña o seu portavoz, pois o señor Vilas, pois eh, dan a, a posibilidad de que hoxe xa estemos a presentar un proxecto. Así mesmo, Ruiz afirmou que agarda que a biblioteca sexa unha realidade a finais do ano que ven. Poda salir a licitación como máximo dentro dos próximos 30 días e que, polo tanto, se si todo vai ben, pois eh, esperemos que sobre finales do ano que ven poda ser eh, unha realidade, e ademais non só é un proxecto de biblioteca, sino de transformación de o que é aquela zona na que pensamos tamén seguir actuando, e non só en este eh, edificio, O concelleiro socialista José Manuel Vila sinalou a este proxecto como un dos compromisos do seu partido. Este era un proxecto que nos levábamos no noso programa municipal, xa desde do, incluso do 2015, unha biblioteca en planta baixa, que era o que se quería, se vai a preparar un edificio dunha planta sótano, e onde van a ir os archivos, onde vai a ir e, pois, a zona de biblioteca, tamén despois na primeira planta, e, se vai a respetar o que é a edificación que había do Gran Sol exteriormente, se fai unha ampliación para a parte de atrás eh, sobre o terreno que ten ali e consideramos que eh, pois vai a ser unha obra necesaria, moi necesaria para todo o povo de Ribeira. Esta actuación suporá un investimento de 890.000 euros ainda que acometerán unha ampliación do crédito do valor do IVA da cifra inicial, que rondará os 180.000 euros co fin de ter garantía para realizar unhas obras que comezarán en setembro.